Radio Líder Santiago, un ano máis achegándose ata San Miguel de Sarandón. Estamos no Concello de Medra. Hoxe celébrase aquí a 44 edición da Festa da Exaltación do Viño da Ulla. Como sempre, aquí presentes para vivilo en primeira persoa. Que viva o Viño da Ulla! E que viva a Festa da Exaltación do Viño da Ulla! Bueno, pues la verdad que de forma muy alegre, muy feliz, porque se da una serie de características que a mí me gustan las festas, ¿no? ¿Por qué? Porque todos son amigos, a todos que gente de familias con niños llenos, resulta mayor, la que a mí es muy agradable en una festa que en una aglomeración para disfrutar de una buena gastronomía, de un buen vino y de una buena comida. No siempre defendemos como Medra, pero también como comarca natural este Val de Ulla. Hay muchas cosas que nos une gastronomía, nos une paisaje, nos une cultura, nos une música, nos une carnaval, antoido. Vamos a empezar con tercero premio, o viño sin palabras V186. Somos la bodega más interior de la DO Rías Baixas. Fuimos la primera dentro de la subzona de Ulla en el 2001 y el abuelo fue el precursor un poquito con otra gente de lo que era la subzona. Ahora mismo tenemos 20 parcelas, ¿vale? Y dentro de esas 20 parcelas, que van desde 64 metros sobre el nivel del mar a 272, son 11 hectáreas en total. Entonces trabajamos todo con ovejas, con cubierta vegetal, con ocas, no utilizamos herbicidas, y lo que tenemos de singular es que en 2,6 kilómetros tenemos esas 20 parcelas y es el suelo, porque todo nuestro suelo es arcilla, hierro, cuarzo y esquisto, con lo cual es un vino muy mineral y con menos acidez de lo convencional. Ahora mismo estamos exportando ya a 18 países y bueno, llevando el Deza por el mundo. En lugar, un viño denominado Alargo. Pois mira, somos unha bodeguinha pequena no Concello de Teo, concretamente no Piro, na parroquia de Oza. Somos unha bodeguinha que temos 3 hectáreas de viñedo propio, procuramos facer unha viticultura sostenible, traballamos o que é todo cobertas vegetales, analizamos a terra cada 2-3 anos, porque ao final a terra, o viñedo é como unha persona, hai na que alimentar cando lle fai falta, non botar demais. E pois elaboramos o noso viño na bodega, concretamente este viño que leva o segundo premio, é un Rías Baixas 100% albariño, está macerado durante 24 horas en método Ganímede e pois ten unha pequena crianza sobre Elías e despois permanecen en botella 2 ou 3 meses antes de salir ao mercado. En primeiro lugar, o viño Barallobre. Si, somos unha bodega que aquí no San Miguel de Sarandón, no Pazo de Ximonde, unha bodega nova, comezou no 2017, e estamos, plantando. Ahora mismo temos 39 hectáreas plantadas, non todas en producción, pero vamos progresando algo. San Migueliño das Uvas te faga un bo amigo do Viño da Ulla. Con esta parreira, esta viña, eu te nomo cabaleiro do orde do Viño da Ulla. Pues a verdad que é moi emocionante ser pregoeiro da 44 edición da Feira do Viño da Ulla, pois unha gran emoción. Ver tamén como se pon en valor o enoturismo nesta comarca e o gran nivel de viños, así como tamén o gran nivel que ten e a calidade que ten esta festa, pois sexa unha festa de calidade que la verdad que desde el mismo de Galicia pois compre que é de recomendar. Exactamente, aquí estamos nunha nova edición do Viño da Ulla. Calquera festa é boa pois para poñer en valor a excelente calidade dos produtos que temos en Galicia, eses produtos que, como dicimos sempre, son os mellores representantes da Galicia, calidade pola que se nos recoñece aquí, pero tamén fora, e o Viño da Ulla pois é un deses expoñentes, non? Dentro da DO Rías Baixas, pois é unha zona que está medrando e modernizando esas plantacións, e dende a Xunta de Galicia, pois
un ano máis poñemos alrededor de 12 millóns de euros no sector pois do viño para que sigan impulsando pois esas plantacións, a remodelación de antigas plantacións que necesitan pois ser renovadas, pero tamén facemos especial fincapé na promoción dos nosos viños dentro de Galicia, pero tamén fora das nosas fronteiras, animar pois a xente a apostar polo noso, non? Por eses produtos de excelente calidade, pero tamén polo medio rural, non? E polos produtores que son realmente pois quen perciben en definitiva e quen sosteñen o noso territorio. Ana, ¿qué tenemos por aquí? Pues choricitos a la sidra con pan de la Estrada. Si queréis probarlos. Graciña. Veño do Concello de Vila de Cruces, estamos servindo un galo con fabas. Galo de curral, que é a tapa típica dali de Vila de Cruces, con fabas, feito ao estilo tradicional o galo, terminado cas fabas, claro. Este albariño é o mellor blanco de todo Galicia. Lobou a medalla o Baco de Ouro da Xunta de Galicia, o mellor blanco de todo Galicia. Adega, chao. Está moi bueno. Gracias. É que unha tapiña baixa mellor, porque senón fai mal. Está moi baleira a copa de momento, De momento. De momento. Pois vexo que xente, festa, espero que música, comeremos ben do de Galicia, claro, evidentemente, espero que moito ambiente. Opa. Eu é a primeira vez, pero... A primeira vez que ves? Sí, pero espero que festa gallega total. Pois porque nos queda ao lado da casa é un día no que aproveitas para probar os viños da añada daqui da zona, os que nos gustan os viños, entón pois é un día apropiado para iso. Que anda descatando agora? Pois é o que levou o premio ano pasado o mellor viño da nación de origen, a Froiña de Casa do Sol. A verdade que un viño o ano pasado estaba moi bo, este ano vamos lle dar a oportunidade tamén. Bueno, pues estamos catando o viño de María Manuela, da zona de Boqueixón, e carfilloas recheas da festa da Filla del Estedo, e bueno, aquí nesta festa do viño que dá gusto vir todos os anos a San Miguel de Sarandón. Bueno, tapamos sempre xente coñecida de toda a contorna de aquí do Valdulla, xente moi agradable, un ambiente moi festeiro e, como non, un bo viño para degustar. Ahora sí que xa estamos de cheo, ahora xa empeza a parte de beber, que é a parte boa, a parte de escoitar a música, ahora sí, fai sol ademais, así que perfecto. Isto é algo de todo, sempre decimos, pero que é verdade, cousa de institucións, é cousa de veciños, é cousa de adegueiros, que son importantísimos aquí, é cousa sobre todo de consumidores de viño. Pois vamos a facer un brindis co viño do Ulla, vamos a facer un brindis co viño gañador deste ano, que é a adega Barallobre, que ademais é a adega que temos aquí non só de Vedra, sino que de San Miguel de Sarandón, aquí está xusto detrás da iglesia un pouquiño, viño moi bo, que tedes que probar vos, que tedes que probar todos os que nos escoitades, senón este ano, para o ano que ven, que aquí estaremos. Saúde!